Esta era a aldea de Vilar, na Serra do Courel. Nos lumes de xullo de 2022, case que toda a aldea foi arrasada. O museo etnográfico, os valados, as mesas e bancos de madeira, xa non estarán na nosa próxima visita. Os montes cercanos sufriron o mesmo destino ca aldea. O lume provocado polos raios dunha tormenta seca devorou unha superficie de bosque inimaxinable. Supoñemos que a capela de San Roque, a medio camiño do castro, terá sufrido o mesmo final.